A Pobra do Caramiñal acolle o domingo a primeira xornada de voluntariado e terceiro sector organizada polo Concello da Pobra, Asociación Barbanza de Axuda e Voluntariado e a Agrupación de Voluntarios de Protección Civil. Contará tamén coa participación de varias asociacións da Barbanza. A primeira xornada de voluntariado e terceiro sector celebrarase este domingo 15 de outubro na Praza Alcalde II Durán da Pobra a partir das 11 da mañá. Contará coa participación de numerosas asociacións da zona que exporán as súas actividades e todo aquilo que realizan en beneficio dos demais. Iría un pouco para recoñecer e agradecer a todas estas entidades e toda esta xente que gasta parte do seu tempo en facerse voluntario, en traballar para axudar e para facer actividades co resto da sociedade de maneira totalmente desinteresada. Creemos que é unha xornada que é importante, dala a coñecer, creemos que é bo fomentar o voluntariado. Creemos que hai moitas maneiras de facer voluntariado, tanto non só da maneira voluntariado social, sino tamén ecolóxico, tamén cultural. E, a intención é dar a coñecer todas estas actividades e este voluntariado para fomentar que a xente se anime a participar en distintas asociacións de maneira voluntaria para facer distinto tipo de actividades. Organizada polo Concello da Pobra, a Asociación Barbanza de Axuda e Voluntariado e a Agrupación de Voluntarios de Protección Civil, contará coa participación de varias asociacións da Barbanza. Protección Civil realizará ademais varios exercicios de interese para a cidadanía. Por parte de Protección Civil, nos imos facer unha exhibición do material que vamos ter. Vai vir Protección Civil de Rianxo, mais imos estar nós. Imos levar un material e imos facer durante toda a xornada unhas prácticas para recordar a xente un pouquiño a RCP, a postura de letal de seguridade, a maniobra de Gremlins, un pouquiño de todo. Imos enseñar un pouquiño o noso proxecto contra a vespa velutina, imos a enseñar un pouquiño todo o que facemos diariamente. Despois ao resto de asociacións que o que van a facer vai ser enseñar un pouquiño tamén como nós o seu proxecto. O alcalde de A Pobra agradeceu o traballo e implicacións de todas as asociacións e animou os veciños e veciñas a facerse voluntarios. Agradecer a proposta de ABAS, a Asociación Barbancesa de Axuda e Solidaridade, e da Asociación de Voluntarios de Protección Civil da Pobra. Foron dúas ideas que converxeron para dar lugar a estas xornadas, porque xa fai tempo que íamos falando con Protección Civil de facer unha xornada de exhibición onde leváramos a cabo todas as actividades que estaba comentando José, de enseñar exactamente o que se fai para conseguir tamén voluntariado que se achegue á asociación, reforzala e cada vez sexa máis forte e máis preparada para afrontar todas as tarefas que son moitas, a verdade que fan, e de gran importancia, que sin eles a veces o Concello estaría nun compromiso para solucionar. Agradecer tamén a colaboración do Club de Remo e da Mancomunidade da Arousa Norte, que nos deixan parte do material necesario. Os actos comezarán ás 11 da mañá e servirán tamén para render tributo a todas as persoas que ceden o seu tempo en prol dos demais.